Saúdos, boas tardes. Ábrese o debate sobre se o rei Xoán Carlos I debe volver a España despois de que os papéis do 23F confirmaran que o monarca foi unha peza clave para abortar o golpe de Estado. Alberto Núñez Feijóo cree que sería desexable o seu regreso. O líder do PP di que os españois deben conciliarse con quen parou o golpe. O goberno apunta a que a decisión é da Casa Real e do propio Xoán Carlos I. Alfonso Rueda pide explicacións aos que dubidaban da actuación do rei no 23F. Esta inquina que había contra él dicindo que non era certo todo o que se estaba plantexando sobre o seu papel fundamental na consolidación da democracia en España, pois non é certo. Por tanto, aqueles que defendían esa postura supoño que agora terán que rectificar. O Tribunal Supremo mantén a condena ao exfiscal xeral do Estado. Rexeitou os recursos da defensa de Álvaro García Ortiz e da Fiscalía, que pretendían anular a condena de 2 anos de inhabilitación por revelación de segredos. Ortiz ten aínda a posibilidade de recorrer ante o Constitucional. O paso entre España e Xibraltar vai ser libre tanto para as persoas como para as mercadorías. Xa hai un acordo entre a Unión Europea e o Reino Unido e vaise botar abaixo a reixa que se levantou en 1938. Sen esa barreira física, as persoas poderán circular sen pasaporte, pero as autoridades xibraltareñas e españolas farán controis no porto e no aeroporto. E a tensión entre os Estados Unidos e Cuba escala despois do ataque dos gardacostas cubanos contra unha embarcación civil estadounidense que deixa 4 tripulantes mortos. Cuba di que eran terroristas e o goberno de Donald Trump asegura que vai responder en consecuencia. Hai tensión no barrio coruñés dos Mallos despois dun incendio nun edificio ocupado. O lume comezou nuns colchóns amoreados na entrada do edificio e as escaleiras convertéronse en moi pouco tempo nunha trampa de fume. 2 persoas tiveron que ser trasladadas ao hospital. Todo apunta a que o incendio foi intencionado. Un can converteuse nun auténtico heroe en Valencia. Un home entra nunha casa para secuestrar unha muller. Nada máis atravesar a porta, ese can traba nunha perna e consegue botalo fora. Fai que fuxa a carreira. Ademais, as mostras de ADN da trabada foron fundamentais para localizar o secuestrador. Nos deportes todo listo para o Celta PAOK. O equipo vigués recibe o PAOK de Salónica nun encontro decisivo para darlle continuidade ao soño europeo. O clube repartiu 20.000 bandeiras para tinguir de celeste balaídos nunha noite que promete ser espectacular. Ollo que o anticiclón queda con nos só un día. Temos tarde de sol en Galicia, salvo esas bretemas que hai na Mariña Lucense ou nas Rías Baixas. A visibilidade está tamén condicionada pola entrada de po en suspensión nas próximas horas. As temperaturas máximas soben. Alberto Núñez Feijóo propón que o rei emérito volva a España despois de que os documentos do 23F amosaran o papel fundamental que tivo Xoán Carlos I para parar o golpe de Estado. A esquerda non comparte esa lectura e carga contra o monarca. María Cheda. Sí, unha petición, Marta Darriba, de Núñez Feijóo que confirmamos foi consultada previamente antes de publicarse coa Casa Real. Asegura o líder dos populares que quen salvou a democracia, quen freou o golpe de Estado, debe poder volver ao seu país. As opinións sucederonse aquí no Congreso ao longo de toda a mañá. Máis laxa a do goberno, asegura que non lles compete decidir sobre este asunto, pero o bloque de esquerdas vai máis aló. Din que o rei emérito debe volver a España, sí, pero para responder ante a xustiza. Escoiten. Núñez Feijóo defende que quen contribuiu a soster a democracia e as liberdades nun momento clave da historia de España debe volver para pasar a última etapa da súa vida con dignidade no seu país. Dende o goberno sinalan que o regreso de don Xoán Carlos é algo que debe decidir él e a Casa Real. Creo que es una decisión que le compete a él, al rey emérito, al rey Juan Carlos, y también, en su caso, a la Casa Real. Pero en ningún caso le compete ni al gobierno, ni mucho menos al jefe de la oposición. Opinión moi similar a dos socios no goberno. El Feijóo anda cada día más desorientado y bueno, el rey emérito obviamente no tiene ninguna prohibición de volver a España. Outros partidos da esquerda como BNG ou Bildu mostran máis contundencia. Si volve don Xoán Carlos a España deberá render contas. De tanta corrupción y tanta denuncia que ha tenido. E non todos desexan o seu regreso.
Por los delincuentes mejor fuera que dentro. Don Xoán Carlos trasladou a súa residencia a Abu Dhabi en 2020. Agora, tras a desclasificación dos documentos do 23F, reabre o debate sobre o seu regreso a España. Unha última reacción precisamente nese debate sobre o regreso do rei a España. O presidente da Xunta é partidario da súa volta. Alfonso Rueda exixe explicacións aos que cuestionaban o papel do rei no 23F. Toda esta inquina que había contra él dicindo que non era certo todo o que se estaba plantexando sobre o seu papel fundamental na consolidación da democracia en España, pois non é certo. Por tanto, aqueles que defendían esa postura, supoño que ahora terán que rectificar. Debatíase no Congreso dos Deputados o decreto contra os desafiuzamentos. Vaise votar en breve, se non se votou xa, pero xa se sabe que non vai sair adiante. Os partidos da esquerda piden ao Goberno que presente as medidas do escudo social despezadas para que se poida aprobar, pero algunha delas. María. Si, Marta, a crónica dunha morte anunciada aínda non se votou, está a piques, pero todo apunta a que ese chamado escudo social non vai sair adiante porque mestura moitas e moi diferentes medidas, por iso os diferentes grupos piden tamén que se separen, pero o Goberno non cede. Isto como se traduce? Pois ben, nunha nova derrota do Executivo, porque Partido Popular, Junts e Vox van votar en contra, defenden que contén normas que favorecen a ocupación. O que si sairá adiante xa por separado será a suba das pensións. Grazas, María. O Tribunal Supremo mantén a condena do exfiscal xeral do Estado por revelación de segredos. Álvaro García Ortiz, inhabilitado por 2 anos, pedirá que se anulase esa sentenza, pero o Supremo rexéitao. Quedalle aínda a posibilidade de que pida amparo ao Tribunal Constitucional. A espera dos pacientes de cancro no Hospital de Santiago vai ser máis amable a partir da próxima semana. Gloria Varela. Si, Marta, este próximo luns inaugurase esta nova sala de agarda. Unha bella terraza reconvertida neste espazo no que os pacientes de cancro poidan estar máis cómodamente. Conta con asentos individuais e colectivos, con libros, con luces de lectura, moita iluminación natural e vistas á natureza. A Xunta investiu 1 millón de euros nesta reforma e Alfonso Rueda agarda que poidan existir salas de agarda como esta, polo menos nos hospitais de referencia de Galicia. Unha medida que aplauden os doentes. Non podo deixar de dicir que a sanidade pública é unha das nosas maiores riquezas, pero ademais do urxente, do de sobrevivir, está o día a día. As distintas terapias son duras, moi duras, non podemos negar que hai un antes e un despois nas nosas vidas. Cada paso que se dea para humanizar os espazos nos que tantas horas pasamos dentro de Ochús é un gran avance. O Goberno anunciou este mércores a súa intención de regular por lei a venda de bebidas enerxéticas para os menores de 16 anos. Segue así o exemplo de Galicia, que xa o pasado mes de decembro sacaba adiante no Parlamento galego a súa propia normativa para vetar a venda destas bebidas enerxéticas aos menores de idade. Entra en vigor a próxima semana e Alfonso Rueda celebra que Galicia sexa pioneira en protección da saúde. Esa prohibición non só das bebidas enerxéticas de consumo de venda antes dos 18 anos, tamén dos vapeadores, creo que vai no bo camiño. Eu me alegro moito de que en Galicia nestos sexamos pioneiros e se o Goberno Central quere tomar exemplo, pois perfecto. E os enfermos de Parkinson, enfermidade renal ou espiña bífida van poder prexubilarse por discapacidade a partir dos 56 anos. Son 3 das 7 novas patoloxías que inclúe a Seguridade Social na lista de causas que permiten a prexubilación. En total estimase que se van poder incluir unhas 50.000 persoas. Deben ter unha discapacidade do 45% e ter acreditados 15 anos de cotización. Volveu quedar en evidencia a debilidade do Goberno municipal en Lugo. A concelleira independente María Reigosa, que deixou a militancia do PSOE en xaneiro, votou co Partido Popular en contra da reforma dunha residencia. O seu voto é decisivo e no pleno houve momentos de tensión. Esta proposición por 13 votos en contra. Non se pode intervir, excepto cando lle toca por parar. Non se pode intervir. Señora Reigosa, non se pode intervir hasta cando lle toca.
non se pode intervir excepto cando estamos nun sola palabra. Unha cousa son os veciños que veñen que non teñen por que saber as normas, pero que se as recordo, e outras son cada un dos concelleiros e concelleiras que temos a obriga de respetar a normativa. En Santiago medra a tensión entre o Concello e os traballadores dos centros socioculturais que están sen cobrar dende outubro. A empresa concesionaria quebrou sen despedilos e, polo tanto, tampouco poden cobrar o paro. Reclaman que o Concello asuma a xestión dun xeito provisional. Esta noite arranca a campaña electoral para as eleccións do 15 de marzo en Castela e León. O candidato polo Partido Popular que opta á reelección comezará en Valladolid cun acto de pegada virtual de cartéis, mentres os socialistas van celebrar un mitin con Pedro Sánchez en Burgos. No caso de Vox, a formación escolleu León. As enquisas dan máis apoios a Fernández Mañueco, que revalidaría a presidencia. Pro PSOE as sondaxes vaticinan unha perda de 2 escanos e unha freada no ascenso de Vox. E a que fora ministra de Igualdade na anterior legislatura, Irene Montero, perfílase como candidata dos partidos á esquerda do PSOE nas próximas xerais. Despois de anunciar Yolanda Díaz a súa retirada, agora a dirixente de Podemos acepta a proposta que lanzou Gabriel Rufián. Irene Montero, que entiendo que será la candidata, es un activo electoral innegable. Creo que sin ellos y ellas, quien quiera hacer cualquier cosa se equivoca. Yo lo que pido es que vayamos con la calculadora. A Unión Europea e o Reino Unido publican o acordo sobre Xibraltar. Son máis de 600 páxinas. O importante é que abren a circulación de persoas e mercadorías na rocha e que garanten a soberanía dos británicos. María. Sí, o texto debe ser agora ratificado polos Parlamentos Europeo, Británico e a Cámara Xibraltareña, pero prevese que entre en vigor no mes de abril, cando Bruxelas quere que se leve a cabo un dos elementos de maior carga simbólica deste tratado, a retirada do enreixado que separa dende hai máis dun século a rocha da liña da Concepción, creando así unha zona de libre circulación pola que transitan a cotío 15.000 traballadores fronteirizos para os que este tratado tamén quere protexer os seus dereitos laborais e de seguridade social. Son moitos os puntos, pero os máis importantes a ter en conta é que se eliminan as barreiras físicas e os controis para persoas e mercadorías que circulan entre España e Xibraltar, iso sí, preservando o espazo Schengen, o mercado único da Unión Europea e a Unión Aduaneira. Sei que se pode usar para varias cousas e ámbitos culturais, pero na miña experiencia, os meus amigos así úsano para entrar a discotecas ou cosas así, que tampouco moi cultural, eu non creo que sepan, pero que sexan, pero bueno. E o Ministerio se advirte contra o uso indebido do bono cultural despois de que se soubese que hai que non emprega, por exemplo, pois iso, para entrar nunha discoteca. É a axuda de 400 euros que poden pedir mozos e mozas ao facelos 18 anos que teñen que gastar exclusivamente en produtos culturais. Vale para saltar con Maluma, para escoitalo no móvil ou se queres nun vinilo. Todo iso é cultura, pero é máis dubidoso que o bono cultural se poida usar para sair de marcha. É o que parece nesta discoteca de Alcorcón, onde aceptan o bono para pagar a entrada. Pues es fácil. Lo del bono cultural, ¿tenéis todo lo del bono cultural aquí y toda la movida física? As normas permiten usar o bono para ir a unha disco, sí, pero tería que ser a un concerto. Sí, pódense pagar entre as discotecas, ser reservados e cousas así, e hai de xente que sí. Sí, yo la verdad no lo utilizo para eso, solo para conciertos y una vez fue al cine y poco más. Sale lo que has gastado. Por ejemplo, yo he ido a conciertos, cine... No bono hai 400 euros prepagados que os mozos poden gastar en 3 tipos de contidos culturais: produtos físicos, consumo en liña ou entradas para espectáculos. Libros sí, por exemplo, isto non. Moitas veces queren comprar dispositivos, enténdase por dispositivos, pues, auriculares, teclados, ratóns e demais cousas. Non pode ser. Para comprar libros, algún tarxeta de Netflix. A mi novia le gustan los libros, entonces como a ella le gustan, pues ya que tengo el bono uso para comprar algún libro que le gusta a ella. Na páxina do bono xa se lee que se pode bloquear se se detecta un uso indebido. Por si acaso, o Ministerio acaba de lembrar esa advertencia. O sector da enerxía renovable segue dando bons datos e Coener, que é especializada en renovables, aumentou os beneficios un 20%. A empresa ten sede na Coruña. Alcanzou os 42,3 millóns de euros e este ano prevén vendas de 115 millóns.
E xa sabemos canto vai investir a AENA nos aeroportos galegos durante os próximos 5 anos. Son 207 millóns, a metade van parar o aeroporto da Lavacolla. O de Alvedro na Coruña recibe 50 e o de Peinador en Vigo 49. O investimento en Galicia representa un 6% sobre o total que a AENA destina en todos os aeroportos españois, que chega aos 13.000 millóns de euros. As forzas parlamentarias creen que son investimentos necesarios. Con todo, os nacionalistas pensan que son escasos. Piden unha política aeroportuaria que garanta novas conexións para Galicia. O PP reclama que os cartos se poidan concretar en melloras pros galegos. Os aeroportos prepáranse para acoller o incremento do tráfico aéreo que se agarda nos próximos 5 anos, unha ampliación da rede aeroportuaria que en Galicia se concentra principalmente na terminal de Santiago. Alvedro e Peinador completan o investimento previsto por AENA con menos de 100 millóns de euros entre los dous. Dende o PSDG falan dunha importante mellora para o sector. Nos van a meter nunha senda de competitividade destas infraestruturas e tamén nunha facilidade para todos os galegos e as galegas que se podan acercar a outros puntos. Unha mellora das conexións que botan en falta os nacionalistas, creen que o reparto discrimina a Galicia. Reclamamos que haxa unha nova política aeroportuaria que faga que os aeroportos galegos teñan máis vida, teñan máis uso e non haxa que continuar a acoller as conexións internacionais no aeroporto do Porto. Os populares son escépticos e piden concreción. Anuncios tivemos moitos, pero o investimento por agora seguímoslo botando de menos. Celebro o anuncio, espero que se concrete en algo material que realmente sirva de proveito para os galegos. AENA prevé acompañar este investimento dunha suba das taxas aeroportuarias. Las tarifas aeroportuarias van a ser de las más competitivas de Europa. Pero as aerolíneas advirten de que repercutirá no peto dos viaxeiros. Todos esos incrementos, si siguen así, al final, el riesgo es que deje de ser asequible volar y volar vuelve a ser algo al alcance de muy poco. E piden unha rebaixa das taxas aeroportuarias. Portugal vai levantar temporalmente a peaxe da A1 mentres duren as obras na zona de Coimbra. Ali lembren que a autoestrada colapsaba co temporal de hai un par de semanas. A circulación está restablecida, pero ten algunhas restriccións nesa zona ata que rematan as obras. Aquí en Galicia, a Audasa foi condenada polo Supremo por manter as peaxes precisamente durante as obras na ponte de Rande e na circunvalación de Santiago. O xefe da Policía Local de Vigo declara como investigado ante a xuíza que instrúe o accidente mortal dos saltamontes nas festas de Matamá. A clave está en se os axentes recibiran a orde de precintar esa atracción. Alejandro, hai algún detalle do que declarou? Sí, pois a declaración prolongouse durante prácticamente unha hora e únicamente respondeu ás preguntas da Fiscalía e do seu letrado. A saída, o abogado da acusación particular indicounos que polo momento aínda non quedou claro porque esa atracción funcionou mal e non ter toda a documentación requerida, polo que vai pedir máis dilixencias, entre elas, por exemplo, a declaración de varios policías locais. Un testemunho do xefe da Policía Local que chega despois de que xa pasasen por aquí, por exemplo, a concelleira de Festas e de Seguridade ou tamén o xefe da área de seguridade do Concello de Vigo. Lembremos que estes feitos aconteceron en agosto do ano 2024, cando un brazo deses saltamontes rompeu deixando unha persoa falecida. E un veciño de Taboada, de 53 anos, morreu nun accidente que deixa tamén outro ferido moi grave. Os coches bateron de fronte. Xoel, ocorreu na Estrada Nacional, que une Lugo con Ourense. Sí, foi xusto neste punto, a altura do quilómetro 41 desta Estrada Nacional 540, onde onte ás 8 da tarde se producía ese sinistro, unha colisión frontal entre dous turismos que requiriu da intervención do GES de Monterroso, tamén de Protección Civil, da Garda Civil de Tráfico e dunha ambulancia do 061. Precisamente foron os servizos sanitarios os que intentaron reanimar aquí in situ ao home falecido, veciño deste concello de Taboada, de 53 anos, e que deixa unha muller viúva e dous fillos orfos. Outro implicado neste sinistro trataríase dun home veciño do concello de Lugo que foi trasladado con feridas de gravidade ata un centro hospitalario. Nalgúns tramos da Nacional 540 a pericia o volante é imprescindible para sortear as fochancas e non deixar unha roda no asfalto.
Pois habitualmente son as picadas das rodas, tamén danos nas llantas. En algún outro caso, como se desprende gravilla, pois pode haber ao millor arañazos na carrocería. Incrementouse exponencialmente o número de actuacións e de avisos por este tipo de feitos. Por sorte, a inmensa maioría son solamente danos materiais, pero bueno, todo debido principalmente ao estado das vías. Tamén, por desgraza, pode ter consecuencias moito máis graves. A dirección do vehículo pode sufrir unha desviación importante polo impacto cunha focha e saír o coche despedido. Os usuarios levan anos queixándose do mal estado da vía e reclamando unha renovación integral do firme que nestes últimos anos se acometeu nalgúns tramos. Na meirande parte da estrada vaise tirando corrementos que de pouco serven con invernos chuviosos como este. As fochancas volven ao seu. Pídese unha mellora importante da Nacional 540, que é unha vía fundamental que conecta coa provincia de Ourense e que xa leva mal desde hai varios anos. Unha obra aprobada polo Ministerio pero que non acaba de executarse. De momento, coa tregua das chuvias, estánse realizando traballos de rebacheado no treito de Calde, un dos que estaba máis deteriorado. Un camión quedou completamente calcinado na A6, á altura das Nogais. As lapas víanse dende varios kilómetros e non se estenderon ao remolque grazas a que os bombeiros puideron actuar moi rápido. Todo apunta a que ese incendio comezou polo reventón dunha roda porque na zona hai tamén varias fochancas. O tráfico estivo cortado hora e media e, iso si, o condutor está ileso. E o son das rodas derrapando nunha rotonda do polígono do Campiño en Pontevedra. Na última das quedadas ilegais quedou ferido un dos espectadores. Estas son algunhas das marcas que aínda se conservan no asfalto tras a carreira ilegal deste venres no polígono pontevedrés do Campiño. Desta volta, un dos espectadores, un mozo de Pontevedra, resultou ferido nun pé cando un dos participantes perdeu o control do seu vehículo. Un chaval dos que de beirás quedada estaba comentando que a un amigo del lle reventaron a roda ou lle salir unha roda ou algo así raro lle pasara. Aínda que o atropelo non foi grave, si precisou a intervención do 061 e o traslado do mozo ao Hospital de Pontevedra. Este suceso abre o debate sobre os riscos destas quedadas ilegais para os propios participantes, para os espectadores e tamén para os veciños da zona. Porque nese momento non se pode vir, o que tiña un pouco de conciencia a que vean. O problema é cando marchan, porque marchan por aí abaixo como avións, ou suben de Pontevedra para arriba como avións. Lamentan que non haxa máis presenza policial. Supoño que non miran moito porque senón tampouco organizarían estas cousas. Todos os venres á noite, pero bueno, todo o mundo ten conocemento de eso, menos parece ser que a Guardia Civil que non sabe nada. É de traca ás 12 da noite e 1 da mañán, isto aquí é de película. Un dispositivo especial da Garda Civil denominado Operación Platillo rematou este verán con case 100 de denuncias por condución temeraria, pero non foron quen de disuadir nin os participantes nin os espectadores que quedan no polígono case todas as fins de semana. O viernes e o sábado escoítase e hai clientes que se queixan tamén, que non poden dormir ben porque por o sonido que se escoita. Un son de ruxido de motor nocturno e sempre montañas de lixo ao día seguinte. E o garaxe dun edificio de Cangas leva 15 días anegado con case 2 metros de auga. Por suposto, os veciños non poden aparcar, pero é que ademais a auga afecta aos ascensores e mantense en luz boa parte das escaleiras. E a entrada do garaxe agora baixou algo o nivel, pero a auga chegou a unha altura de case 2 metros. Buscan unha solución urxente porque levan máis de 15 días sen poder utilizalo. Se cogieron otras motobombas nuevas, 2 también muy potentes, de gasolina, y no fuimos capaces de vaciarlo. Se vaciaba y al poco volvía a subir el nivel. Entonces ahora también lo que estamos viendo es de que entre un buzo con un traje de neopreno que vea las botomas del foso se están funcionando ou non, a poder achicarlo. É o número 4 da Rúa Noria. Estiveron sen luz e non poden usar o ascensor. Maiores dependentes e nenos que se senten atrapados nas súas vivendas. La compra subir y bajar, la niña de 10 años que tengo que bajar la bicicleta a cuestas. E ve moi arriba e que ten moitas dificultades a baixar a rúa. Temos que pensalo. No portal hai auga estancada no oco das escaleiras, conviven cun cheiro e cunha humidade insoportables. É un problema xa de saúde pública, esta auga está xa totalmente putrefacta e non sei se haberá tamén algún resto fecal. A proximidade do río Bouzós, a chuvia e a marea alta conxugáronse, pero os veciños creen que hai algo máis polo que lle piden ao Concello que abra a rúa para revisar as canalizacións.
Supoñan por un momento que van tranquilamente conducindo por unha estrada con pouco tráfico e a pouca velocidade. Paran no semáforo, que está en vermello, agardan a que cambie de cor. E de repente o chan cede e os coches quedan literalmente tragados por esa fochanca. Ocorreu en Nebraska, nos Estados Unidos. Por fortuna, os danos foron só materiais, o que non quita o susto que levaron os condutores. Tamén quedou un susto o accidente dun pesqueiro fronte á enseada do Orzán, na Coruña. O barco perdeu o temón mentres pescaba a 3,5 millas da Torre de Hércules. Salvamento Marítimo mobilizou a súa embarcación de intervención rápida que lles lanzou un cable e os levou a Porto sans e salvos. Na Coruña, o incendio nun edificio deixa 2 persoas ingresadas por intoxicación co fume. Algúns pisos están ocupados, pero tamén hai inquilinos que pagan un alugueiro e creen que o incendio foi intencionado. Inhabitable, así quedó este inmueble dos Mayos donde se declaró o lume. Esto estaba lleno de llamas. La chica que vivía en el frente de mi piso sacó unos colchones y se le dijo ayer que botara esos colchones porque podía pasar algo. Y hay 2 colchones parados, estaban aquí parados. Entonces alguien le prendió candela. Ese edificio está lleno de ocupas, drogaditos, ¿no? Y entran más de 100 personas en todo el día y en toda la noche. Empezaron a gritar que fuego y era que esto estaba incendiado. Que fuego y arriba es como un tipo narcopiso. Y había mucha gente ahí como drogándose y empezaron a bajar por las escaleras y a gritar y a asfixiarse. Entonces cerramos la puerta y tapamos todo y salimos ahí a la terraza. Y el humo, pues a lo que usted abre, esto es como si fuera un ventilador allá y claro, eso mete la candela para allá y se prendió. Os servizos de emerxencias chegaron rapidamente e extinguiron as lapas. Tamén axudaron a baixar á rúa varios veciños. Estaba con mi bebé de 1 año y con mi hijo de 9 y fue un susto muy grande, más que todo por el nervio de los niños y eso y que pensábamos que íbamos a tener que pasar al otro edificio o algo, pero no. Fueron momentos de mucha angustia. 2 persoas resultaron intoxicadas por inhalación de fume e tiveron que ser trasladadas ao Choac. Outro incendio deixou sen fogar unha familia de Culleredo. O lume comezou de madrugada nun colchón e estendeuse rapidamente. Hai un ferido con queimaduras nas pernas. Carmen logrou salvar a vida, pero non o seu fogar. O lume devorouno esta madrugada despois de que un colchón comezara a arder na habitación dun dos seus fillos. Eu fun por agua, botei unha manta encima, ainda debeu ser peor, e saqueino dali, dixen, sal de aquí, que isto... Saíron, estaban dormindo, a correr, porque dentro había unha fumalleira que metía medo, ainda non sei como deron salido. Saíron co posto e intentaron sufocar as lapas con mangueiras antes de que chegaran os bombeiros. Xunto a eles chegou tamén unha ambulancia que trasladou ao hospital ao seu fillo. Sei que ten unhas queimaduras nas rodillas e estaba en xoque, estaba... Malia os esforzos dos equipos de emerxencias, o lume avanzou moi rápido. A casa ardeu case por completo ante a ollada de familia e veciños. Depois pegaban uns tiros e os cristales porque non resisten dentro, claro, tanta temperatura. O tellado tamén saliu polos aires. Quedaron sen fogar e non poden volver a entrar nel porque hai risco de colapso. O peor é que xusto este ano deran de baixa o seguro. Ten a casa 125 anos, nunca lle pasou nada, non lle vai pasar agora porque lle quito o seguro, mira ti. Esa é a lei de Murphy, sabes? Pasarán uns días en casas de familiares á espera de atoparen unha solución que lles permita sair adiante despois desta desgraciada madrugada. No Hospital do Salnés pasaron moito medo pola agresividade dun paciente que atacou unha médica, un vigilante de seguridade e máis un policía. O home chegou ao centro moi alterado con síntomas de intoxicación. Cando atendían en urxencias, foise contra a doutora e logo contra o vigilante. E cando chegou a policía para reducilo, agrediu tamén un axente. Finalmente houbo que sedalo e intubalo. Xa denunciaron. No barrio dos Rosais, na Coruña, están preocupados pola ocupación dunha antiga sucursal bancaria abandonada. De momento os ocupas non deron problemas, pero os veciños temen que haxa un efecto chamada e se converta nun lugar conflitivo. O local está ubicado na confluencia da Ronda de Outeiro coa rúa Manuel Azaña. Albergou unha sucursal bancaria, pero leva 10 anos abandonada e segue tendo subministración eléctrica, un atractivo para as persoas en teito. Xa ocuparon hai tempo, desaloxáronos e desde hai uns días no local refúxianse alo menos 2 persoas, aínda que un dos ocupantes decía estar só e molesto porque a xente os asexara. Estoy consumido, non vou salir de aquí e isto va a acabar moi mal.
Estás ti solo ou...? No barrio a situación suscita opinións encontradas. La policía vino ayer y no pudo echar, bueno, no los echaron, porque ellos dijeron que llevaban muchos días ahí. La preocupación, ¿cuánto tiempo van a estar ahí? De momento hay 1 o 2 que se sepa, pero ¿cuántos van a acabar viniendo? Porque esto es un efecto llamada, es un local muy grande y ¿qué? Y hay que comérselos con patatas. Mejor que dormir en la calle al frío puede ser cualquier cosa, pero no sé, algo tendría que hacer quien pueda hacerlo para poder evitar estas cosas y que esta gente no tenga que buscar estas soluciones. Moi preto hai un albergue da institución benéfica Padre Rubinos e unha parella sen fogar comentábanos que non hai prazas abondo e por iso se producen estas situacións. Non temos onde ir, no albergue hai moitísima xente, no albergue xa non hai plazas, hai xente que leva pedindo plazas bastante tempo e non hai plazas, a verdad. Non nos queda outra que buscar onde podamos. E cando se fala de ocupación sempre hai quen intenta sacar rédito da preocupación social que xera. Tamén na Coruña hai problemas para conciliar a marcha nocturna co descanso dos veciños. Para tentar atallalo, acaban de pôr en marcha unha campaña de concienciación. Shhh, este é o teu sinal. É a mensaxe que se pode ver nas rúas das zonas de ocio nocturno da cidade da Coruña para concienciar de que hai que divertirse respectando o dereito ao descanso. Paréceme ben, é unha boa medida, claro que sí. Educación e respeto e civismo, non? Se alguén non o ten claro, pois bueno, un recordatorio, non está mal. Para la juventud que sale, yo es que ya hace años que no salgo, entonces ya me pilla... Pero sí, puede ayudar, sí. Yo creo que sí que podría hacer efecto que la gente pues al final también sea un poco más respetuosa, que una cosa no quita la otra, que puede ser una zona de ocio, pero igualmente también hay que respetar que hay gente que vive y que también necesita descanso. Bueno, eu son algo pragmático, non creo que as pegatinas no chan cambien eso, pero bueno, está ben concienciar a xente, a ver se funciona, esperemos que sí. Pola zona da Rúa Galera, a contorna do Obelisco ou o Orzán, a campaña esténdese onde hai máis actividade hostaleira e se concentra maior número de persoas. Yo creo que está muy bien, también podrían hacerlo en otras zonas, ¿no? No solo en el centro, para que tenga el privilegio la gente de aquí. Me parece una medida buena para ellos, pero también para otros barrios que tienen los mismos problemas. A iniciativa é froito de meses de diálogo entre o Concello, Hostalaría e asociacións veciñais. O obxectivo, acabar cos berros, o consumo de alcohol na rúa e manter limpos os espazos públicos. Porque non facía falta que se pusiera eso para non ir gritando, etcétera, etcétera. Si tenemos pues educación, cultura y formación, no hace falta poner ningún cartel, ni ningún adhesivo, ni nada por el estilo. Creo que é máis cuestión de poñer unha zona de ocio, ubicar a todo ocio nun lugar, pero bueno, é complicado. Porque pasalo ben pode ser compatible co descanso da veciñanza, sempre que se faga con respecto. Caeu unha banda itinerante que roubaba en chalets de luxo de España e de outros países europeos. Hai 6 detidos. En pouco máis dun ano asaltaron unha dúcia de casas e levaron case 2 millóns de euros en efectivo, reloxos e xoias. A operación policial iniciouse hai 2 anos despois de que unha banda armada asaltase 4 chalés de luxo en Marbella. O modo de actuar era sempre o mesmo, os delincuentes rompían a porta ou a fiestra e unha vez dentro ameazaban aos propietarios para que lles entregaran xoias e cartos. As víctimas manifestaron como curiosidad que algunos de los autores, cuando tocaron alguna cosa dentro del interior de la casa, les pidieron lejía o algún tipo de desengrasante para borrar cualquier posible resto biológico que hubiesen dejado. Tirando do fío, os axentes conseguiron localizar primeiro e arrestar despois 4 membros da banda que residían en Barcelona. Outro foi arrestado en Benidorm, pero extraditado de Italia, e o último en Albania. Nos rexistros efectuados foron recuperados 10.000 euros en efectivo e obxectos de luxo roubados por valor de outros 50.000. Os 6 detidos están acusados de organización criminal, lesións, roubo con violencia e falsidade documental. 2 dos detidos en España ingresaron xa en prisión. O protagonista da nosa seguinte historia é un can que conseguiu evitar o secuestro da súa dona en Valencia e que mordeu o home que a quería raptar. As secuelas da mordedura foron ademais claves para confirmar a identidade do asaltante. Hola. Un can como este é o protagonista dunha historia ocorrida o 30 de outubro do ano pasado na localidade valenciana de Polinyà de Xúquer. A Garda Civil fai públicas agora as imaxes do suceso tras a detención dos presuntos artífices desta historia. Os 4 detidos son 3 mozos valencianos que concertaron con outro home de orixe ucraína o secuestro dunha moza deste lugar, supónse que para pedir un rescate.
pero non contaban con que ian ter un serio contratempo para o seu propósito. La víctima denunció que escuchó ruidos en la puerta de su domicilio y cuando fue a abrir recibió un fuerte empujón y tras un forcejeo el detenido recibió un mordisco de uno de sus perros. A mordedura do can puxo en fuga o asaltante e os berros da muller alertaron os veciños que conseguiron tomar nota da matrícula do coche no que fuxiron. E ne había un BMW e van sortir aí toda a pastilla. O coche de alugueiro apareceu queimado pouco despois e foi a primeira pista para a longa investigación que acabou cercando 3 dos criminais. Para dar co cuarto foi decisiva a pegada que lle deixou o can, un exemplar desta mesma raza. Fue localizado gracias a la mordedura del perro y al cerco del centro de salud en el que recibió los cuidados. Coa inestimable colaboración do can, a Garda Civil puido por fin atar todos os cabos desta historia criminal. E miren o que atoparon os axentes de aduanas de Madrid nunha maleta. 15 pangolíns mortos, envoltos en plásticos cheos de sangue. Chegaron dende Etiopía en equipaxe dunha muller que agora pode enfrontar penas de cárcere. O tráfico ilegal destes animais dos que soubemos pola pandemia é moi frecuente para usalos en remedios tradicionais orientais ou mesmo para comelos. Un raio fulmina 4 vacas en Baltar que ademais estaban preñadas. Os animais pacían nun lameiro e refuxáronse dunha treboada pasaxeira debaixo dun carballo. Como estaban en terreo moi húmido, o raio calcinounas ao momento. O gandeiro di que as perdas chegan aos 20.000 euros. Refugiáronse neste árbol e caiu aí nese árbol e como é todo húmedo o chan, pois electrocutónas a todas. Está queimada hasta aquí adiante, e aí a perna, e o ubre queimou todo, ves? O raio fulminou as 4 vacas preñadas que buscaban refuxo ao pé dun carballo dunha treboada pasaxeira. E foi por as raíces do árbol e por eso aquela que está lá máis lonxe tamén electrocutou. Por sorte o gandeiro non estaba, salvouse. Avisou nun veciño cando as viu xa mortas. Estuve ás 11 pico, viñe traer erva. Estaba todo ben, pero depois veio a tormentesa que durou 5 minutos, cruzando así todo o traveso, foi cara a Portugal, e caíron unhas rayos por allí, e deulle no carballo e calcinou as 4 vacas. David Pérez Rego ten en total 158 cabezas, vacún en extensivo polos montes de Baltar. Hai 10 anos que se dedica a gandeiría tras quedar coa explotación dos seus pais. Valora cada vaca nuns 5.000 euros. Nunca levara tal pau. Unha pérdida bastante grande, porque estes animales hoxe no mercado igual andan en cerca de 20.000 euros, tal como estaban preñadas de 7 meses e pico. Xa onte pola tarde un perito do seguro agrario que ten estivo aquí, pero o propietario dos animais sospeita que non llevan pagar o valor real das vacas. Como se lle deran cun suplete dos porcos. Percorren o rural galego para achegarlles os produtos do mar a unha poboación cada vez máis avellentada. O traballo fundamental dos peixeiros ambulantes foi moi complicado este inverno porque os continuos temporais deixaron as lonxas sen produto. Non lle lo puxeron nada doado. Antonio e a súa muller érguense a 1:30 da mañá para ir buscar o peixe á lonxa. E o son que alerta os veciños de Boborás da súa chegada. Hai filetes de merluza, hai filetes de bacalao, hai xoubas, hai xerelos. Levamos agora 3 meses que moi pouquiña cousa, non había nada, os precios moi caros que non se podía traer porque despois non tes que cho compra, entonces que vas a facer con el? Fai un mes estabanse vendendo a 12, cando se había? E son xerelos, que non é... Hai que subilo un pouco máis, o pescado. Ai, Antoniño, non, meu. É que senón non se fai un peso. Este é un vendón. Peixe nada, tantos temporales e tanto, iso é lógico. Pero bueno, ele sempre veu. Ele sempre nos cumpleu. Con máis ou menos peixe percorre cada día de traballo uns 200 kilómetros. E hai pueblos que vas, ao millor vendes andas 10 kilómetros e vendes 1 kilo de pescado. Que xa me contarás, chamar vas por lle fazer o favor á xente. Veña. Dúas veces que te perdo, chego a capilla e xa non os fai. Porque durme moito. Unha poboación maior para quen este servizo é esencial. Aquí non hai quen veña non sendo el. E el trae un peixe especial. E para ir ao carballiño a ir, eu non podo, que non do oído. Eu quería lle a saúde que veña. Xa veu o pai moitos anos, que veña tamén meu amigo, non sei. Sí, se vende meus abuelos, meus pais, e agora nós. De aquí rematará o negocio. Porque non queda nadie nos pueblos. Veña hasta martes. Chao.
un oficio que compaxina con outro traballo para seguir levando peixe e acompaña as aldeas do rural ourensá. Xa hai 4 identificados como presuntos autores dos incendios que estes días afectan a Asturias e dos que permanecen activos 13. En Cantabria o cambio no tempo axuda e o número de incendios activos baixa ata 11. Todos están controlados. A tensión entre os Estados Unidos e Cuba elévase. O goberno de Donald Trump di que vai responder ao ataque das autoridades da illa contra unha embarcación civil estadounidense durante o que morreron 4 tripulantes. Cuba di, Rosa, que eran terroristas. O Ministerio do Interior de Cuba asegura que os 10 ocupantes dunha lancha rápida registrada aquí en Florida que penetrou en augas territoriais preto de Cayo Falcones abriron fogo primeiro e preparaban unha infiltración terrorista. 4 persoas morreron e 6 quedaron feridas. E incautáronse, según Cuba, rifles e explosivos. Pola súa banda, Marco Rubio sostivo que Estados Unidos non tivo ningunha implicación oficial que investiga o caso de maneira independente e que responderán en consecuencia cando dispoñan de información verificada. I'm not going to speculate now because right now still a lot of the information that's out there is information that's been provided by the Cubans. We are going to verify that information independently and reach our own conclusion. Seguro que xa o notaron en moitos puntos de Galicia, o ceo empeza a estar toldado, amarelento e a calixe. O po que chega dende África e que queda suspendido no aire. No mapa de Meteo Galicia vemos en vermello as zonas onde máis se prevé que empeore precisamente esa calidade do aire e están na provincia de Ourense, tamén algunhas de Lugo e Pontevedra, prácticamente o completo. Nesa situación o que temos que evitar é o exercicio ao aire libre. Nalgúns casos mesmo compre usar lentes e máscaras para sair á rúa. Nuria. Sí, sobre todo, Marta, aquelas persoas que presentan algunha patoloxía respiratoria, pero tamén a anciáns, mulleres embarazadas ou nenos. Son a poboación que se podría ver máis afectada por este episodio de calixe que nos vai deixar unha mala calidade do aire que nos está deixando xa, a pesar de que polo momento aquí na cidade de Ourense non é perceptible a simple vista e é que temos o ceo desta hora completamente cuberto, pero o pronóstico, a previsión é de que a calidade do aire vai empeorando sustancialmente nas vindeiras horas, non só aquí, en todo o interior de Galicia, nas provincias de Lugo, de Ourense, tamén no interior de Pontevedra, así que só se vai librar a Coruña e esa calixe vai nos deixar partículas en suspensión que poden irritar ollos e tamén as vías respiratorias. Aí a recomendación da Dirección Xeral de Saúde Pública de evitar o exercicio físico intenso, o aire libre, tamén pechar ben as fiestras e as portas e recorrer a estes elementos, a máscara e as gafas de sol, sobre todo para aqueles colectivos máis vulnerables. E que curioso é que por a mañá había néboa, quería salir o sol e de repente pasou un par de horas e se cubriu todo. O sea que algo debe haber. Vosotros que estáis atascadas ou algo, yo de momento lo voy llevando bien. Hai niebla, porque eu veño de arriba non había niebla, pero bueno, é normal, o mellor é do río tamén. Eu non noto nada extraño, é verdad. No, lo importante siempre es la salud, que debe ser primordial tanto para los más pequeños como los más ancianos y claro, estar atento a los medios para estos cambios climáticos que pueden ser un poco disruptivos para la cotidianidad de quienes viven en las ciudades. Que mellor diversión que un corpo medio espido, uns poucos amigos e unha boa charca de lama para pasar a tarde. Pois é o que pensan estes xaponeses nos arrabaldes de Tokio que, ignorando o frío e a chuvia, participan nun evento que ten máis de 200 anos. Parece difícil de creer, pero a orixe desta tradición é orar por unha boa colleita de arroz. Esta tarde, ademais de estar pendentes dese po en suspensión que vai empeorar a calidade do aire, como acabamos de ver en moitas zonas de Galicia, temos que estar pendentes das brétemas que aínda quedan preto do litoral, sobre todo na zona da Ría de Vigo e no Baixo Miño, comezan a despegarse noutros puntos da costa galega, algunha nube alta e moito sol. E tamén ascenden as temperaturas, non tanto no litoral, pero sí en zonas do interior, onde hoxe xa podemos chegar nalgún punto aos 20 graus, a previsión indica 21 en Ourense. É certo que as néboas están provocando que esa temperatura máxima chegue un pouco máis tarde do habitual ou aínda así rozando os 20 graus nalgúna zona do litoral. Como sempre, falamos da fin de semana, despois dos deportes e tamén da Dina, que en certa medida nos vai afectar para a próxima semana. Contámoslo nada, dentro de uns minutos.
O Museo Gallás invítanos a sentir as obras de arte a través de sons, temperatura ou texturas e unha experiencia inmersiva cun fío conductor. As estacións do ano. Este é un aniversario ben sonado. A serie animada Dragon Ball cumpre 40 anos da súa primeira emisión no Xapón. Aquí en Galicia marcou a infancia dos que hoxe se ven vellos con 40 e moitos. Na galega descubrimos as andazas de Son Goku e compañía a principios dos 90 co nome das bolas máxicas. 2 anos despois da morte do creador, os fans contan os días xa para o anunciado regreso da serie. Desfruten o baño de nostalgia. Boa tarde. A súa vida nun golpe. Sé que un dinosaurio atopo no meu camiño. Estou disposto a todo, a todos esmagarei.